Foi unha das críticas que Galiza Nova de Trasdeza fixo contra a xestión do actual goberno, o que lle piden un maior aproveitamento da Casa da Cultura e da Xuventude. Creemos que teñen que ter máis iniciativa municipal propia. O Concello debe organizar máis actividades e actividades culturais de calidade, que lle dean vida aos centros e non como agora que están completamente vacíos ou funcionan como infantilarios para deixar ali os nenos toda a tarde tirados xogando os ordenadores. Fan falta cousas como cine, contacontos, teatro, que se programe actividades culturais propias. A petición será levada ao vindeiro pleno a modo de moción, na que tamén piden a participación de Galiza Nova no concurso de ideas para reutilizar o parking de Medelo. Imos exixir que o Concello de Silleda manteña este centro aberto para que os mozos e mozas poidámoslo usar cando así o solicitemos. Creemos que é un centro que está aí parado, o Concello vai nos recibir agora para o seu uso e que polo menos os mozos o poidamos usar cando así o consideremos necesario. As xuventudes nacionalistas trasdezanas reclaman, ademais, a reposición de marquesiñas escolares, a mellora das pistas con rutas de buses, tamén que se amplíe o horario da biblioteca e os seus fondos, e que se melloren dúas infraestructuras, o Auditorio Manuel do Pazo para dotalo dunha instalación eléctrica propia e o campo de fútbol de Bandeira que precisa reformas nos vestiarios.